O Centro de Información a Muller de Chantada e a Asociación de Empresarios lanzan este benreso concurso Chantada e Feminista. Da colaboración destas dúas entidades xor desta campaña destinada a divulgar a realidade do movimento feminista e sensibilizar a veciñanza para cadar unha igualdade real entre homens e mulleres. Co gallo da efeméride do 25 de novembro, o día da non violencia por cuestión de xénero, lánzase este concurso que se prolongará dende o 26 de outubro, deica o 23 de novembro. A nosa canle Tele20 Chantada tamén colabora nesta acción como vehículo transmisor da pregunta que se realizará cada semana o público. Será durante 4 venres, durante o noso Telenovas, as 9 e media da noite. Nos queríamos facer unha campaña de sensibilización, de, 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 visibilizar esta lacra que, que hai na nosa sociedade e nos queríamos poñer este grau de, de area, desta maneira. Vamos facer un concurso que se vai eh, alongar ao, longo de 4 semanas. Cada semana lanzarase unha pregunta eh, todos os benres. Eh, comenzaremos este berres 26. Entón, eh, nos pedimos a participación da xente, eh, eles van ter que respostar a pregunta, tanto vía correo electrónico da, da asociación ou cos formularios que hai eh, tanto no local da asociación como no CIM. Entón, eh, entre todos os gañadores, os que teñen a resposta acertada, faremos eh, un sorteo dunha, dunha CEA para dúas persoas. É a primeira vez que, que se fai unha iniciativa en colaboración co CIM? Sí, eh, por lo menos desde que eu estou de, de presidente, pois é a primeira vez que colaboramos. Eh, para nos é unha honra poder colaborar máis neste tipo de, de campañas. Temos que agradecerles a eles que se presten, tanto o CIN como o Concello, bueno, pois que se presten este tipo de campañas que consideramos moi positivas, porque, bueno, eh, ainda nos queda moito traballo por facer neste, neste ámbito. O concurso, bueno, a xente vai a ter que estar pendente os benres tanto da tele, de Tele20, eh, pois na nos canle de televisión tamén por internet e tamén das redes sociais da, da Asociación de Empresarios. Non? Exactamente, paralelamente eh, sairá eh, pois todos os benres na Tele20 a, a pregunta e tamén aproveitaremos en as nosas redes sociais, tamén a lanzaremos, entón o que decía a xente eh, pode contestar a través do correo electrónico ou os formularios que vai haber nas, nas dúas sedes por que é tan importante que, que colabore este colectivo que é o dos empresarios e comerciantes da vila pois nunha, nunha loita e nun traballo como é eh, pois a loita feminista ao fin e ao cabo o concurso final é chantada e feminista chamase, non? Si, sí, bueno, en primer lugar dar gracias á Asociación de Empresarios e Empresarias de Chantada e aos restaurantes que participan porque, bueno, o concurso dá o seu traballo e vese que están interesados e involucrados neste tema e o cal nos felicitamos todos por eso. Por que é importante? Porque a veces a loita da muller parece que só nos eh, ataña atañe as mulleres e vemos que é unha loita de toda a sociedade por facer eso, unha sociedade máis igualitaria e máis xusta e como ben decía Néstor, pois para acabar ca, ca violencia esperamos que nun futuro que non sea moi lonxano entón, eh, dunha forma e digamos lúdica e divertida e participativa a idea do saliu a idea do concurso como unha forma de involucrar a toda a ciudadanía e ver que tanto a loita por a igualdade como a loita de violencia de xénero non nos atañen só as mulleres senón atañenos a todos que formamos parte da nosa sociedade por eso esperamos que Chantada sexa moi feminista que teña moito interés en participar neste concurso e que demostre o igualitaria que de verdad esperamos que se enchan as furnas de papeletas ca respostas. Serán preguntas sinxelas, pero prensadas para indagar e reflexionar arredor de fitos da historia das mulleres e tamén sobre algúns conceptos sociais e do traballo pola igualdade. Partimos da base de que ora timos uns direitos xa conqueridos e a veces pensamos que caeron do ceo, non? E non, eso foi a loita de, de certas mulleres e tamén despois o apoio da sociedade a conseguir eses direitos. Entón, eso tamén hai que reivindicar e, e darlo a coñecer que as mulleres ao longo da, da historia non permanecemos sempre na nosa casa, senón que fixemos cousas e esas cousas moitas veces foron silenciadas. A cuestión da semana anterior terá resposta o benres seguinte. Os catro premios serán doados por asociados do sector da restauración e consisten en catro ceas para dúas persoas nos restaurantes Os Pendellos, Pazo do Piñeiro, Mesón Lucus e a Faragulla. Os formularios coas preguntas acertadas serán elixidos o azar dunha urna dando lugar o gañador. O premio comunicará a o Asociación de Empresarios. O correo electrónico pro envío das respostas é hacia arroba punto com, no caso de que non se lixa o método de formulario a depositar nas urnas. O colectivo ve necesaria unha maior implicación na loita pola igualdade de xénero, na liña do que se ten feito por parte de asociacións homólogas. Si dunha vez pues, podemos deixar de ver noticias deste de de tipo, e bueno, nos vamos poñer o que seña para, para intentar acabar con isto. Eh, bueno, hoy vese que en moitas localidades sí si que é certo que os colectivos de comerciantes se teñen implicado moito con, con este tema, se teñen mm. levado a cabo iniciativas, incluso eh, algunhas tendas pois eh, se sinalan como espazos seguros eh, contra a violencia e cousas así, non sei si A idea o mellor é seguir traballando para bueno, pues, eh, formalizar eh, novas actividades neste sentido, novas accións. Eh, sí, por suposto, este é un punto de partida moi importante para nós, pois xa a primeira colaboración que, que facemos con eles e, dende logo, a nosa idea é continuar con outras iniciativas e, máis adiante, pois, bueno, poder pois, facer os espazos libres de violencia nos, nos comercios, pois, eh, tamén sería interesante. E, bueno, o, o que queremos é seguir colaborando con eles e que, e que podamos, eh, dunha vez por todas, pois, eliminar a violencia contra a muller. Lembren, dende maña ben res, cada semana, estean atentos o Telenovas do Serán se desixan participar no concurso. Teñen ata o xove seguinte ás 11 da noite para responder.